Abastecimiento na estrada da Palma Marinos, abastecimiento á playa de Almieiras, saneamiento do camiño de Lubián, primeira fase, saneamiento de Monte Cancela en Barallola, saneamiento do camiño do Cucaño en Barallola, saneamiento da Fonte Nova, segunda fase, pavimentación no camiño da Pegariña, pavimentación no camiño do Cruceiro á Torre de Perlío, reurbanización da Avenida da Cooperación. Isto é todo pendiente do ano 2007. Non hai nada hecho. Por tanto, estes 4 anos van a ter que ser, porque mentre non se paga o 2007, non se vai facer o 2008, mentre non se paga o 2008 non se vai facer o 2009, e mentre non se paga o 2009 non se vai facer o 2010. Estas son todas as obras pendientes en FENE que ten pendientes na Diputación, pendientes de cesións de terreos, de permisos de aguas de Galicia, de permisos de medio ambiente, de permisos de fomento. Isto está, como lo deixo para que vexa que está. Por tanto, prioridade absoluta estes 4 anos facer estas obras que están aquí, porque son obras de saneamiento, abastecimiento de pistas e mantenimiento ou apertura de pistas, que é o que de verdad interesa aos veciños. Xa tuvemos 4 anos de parques e xardís. Desde que se chega a gobernar en Fene non vai facer máis parques e xardís, non vai facer máis parques e xardís, e sí que nos houbera gustado facer algún parque e algún xardín, porque nosotros sí sabíamos onde facelo, ou polo menos nos gustaría facelo, donde hai unha zona natural por a que todos paseamos, que é a zona de Mundín, e aquí estamos precisamente ao lado do campo de fútbol e ao lado da piscina municipal. Que sitio mellor para facer algunha ruta de senderismo ou algo que esta zona, ao lado do río, que xa hai unha servidumbre natural ao lado do río e non hai maiores problemas, e sería Mundín o sitio, desde logo, adecuado para iso. Non se fixo, nin se vai a facer tampouco, porque non é o momento, e, bueno, e xa con mantenimiento do que nos quedou aí, xa bastante hai. Entonces, nosotros, esas obras xa, frente a isto, que é unha total falta de xestión, tanto do Bloque como do PSOE, temos o que falou agora aquí Álvarez Campana, o presidente de Puertos de Galicia. Temos as obras que fixe a Xunta en Fene, porque se sabedes, ou se oídes o noso alcalde di que a Xunta non fai obras en Fene. A obra do muelle de Barallobre costa máis de 2 millóns de euros, tanto como o plan primeiro plan só en Barallobre, todo o que mandou o plan do plan o señor Zapatero para o primer plan o gasta a Xunta no muelle de Barallobre. 2.200.000 euros a remodelación do muelle de Barallobre. Una. As carreteras de Maliños e de Limodre, reposición todo do firme que está acabado. As pistas que fixeron no plan de medio rural hacia Lubián e Baixada de Almieiras están tamén finalizadas. E algo do que o señor alcalde presume en este concello que é que lle vai cortar a potencia eléctrica a todos os vecinos de San Valentín. Mentira, mentira. Eso o está facendo a Xunta de Galicia, non o concello. Que sepades que aí eso o financia a Xunta de Galicia e Fenosa. E o concello, o único que pon en esa obra en San Valentín é o cazo da pala, que vai a vir, que vai a vir. É o cazo da pala que vai abrir o canal onde se van a meter as canalizacións. Bueno, pois iso é o único que aporta o concello á obra de San Valentín. E vendo a obra de San Valentín como se eso o fixen eu. Mentira, eso fai a Xunta de Galicia. Para que vexades que a Xunta de Galicia se invirte en Fene e que se fai obras, non as deixa pendientes como o señor alcalde. Bueno, e seguindo co programa e avanzando xa moi rápido, aí temos o punto limpo. O punto limpo é algo que tiña que estar feito xa no polígono de Vilar de Colo. Un punto limpo que é compartido co Concello de Cabañas e que por culpa do Concello de Fene está sin botar a andar. O Concello de Cabañas ten todos os permisos, fixo todas as escrituras, aportou económicamente o que tiña que aportar, e aquí o Concello de Fene requeriron no mes de marzo para que aportaran o acordo no pleno e unha serie de documentación que, nada, é cuestión de facela en 5 minutos. Pois non, levoulle tanto como desde marzo a noviembre, e por tanto a documentación do punto limpo ainda entrou en noviembre na Xunta de Galicia, por tanto está sin facer, pero por culpa do Concello de Fene, non da Xunta nin de Cabañas. Outra cousa que bichedes na prensa moi habitualmente, miles de viviendas sociales iba a facer aquí en Fene. Miles de viviendas sociales iban a facer. Bueno, vou sacar un pouco, centos. Entonces, a ver, da legislatura anterior, cando gobernaba o Bloque, había, non sei se 6, se 7 viviendas sociales pendientes de facer na finca de Cela. Pasaron 4 anos, as viviendas sociales siguen sin facer.
e dixo que despois iba a facer aquí, detrás da sala Perla da Nova, que aí había un terreo que era o Concello que se iba a ceder á Xunta de Galicia para facer máis de 60 viviendas sociales, máis despois as viviendas sociales que se iban a facer no polígono de Centieiras. Eu non as vexo, nin as vamos a ver en esta legislatura, porque xa está finalizada. Pero é que, xa que non pagan a 60, pero é que nin as 7 que había pendientes do ano 2004, nin esas 7 viviendas que se van a facer ali atrás, nin eso foi capaz de facer. E logo está o tema sangrante, que é un tema no que nosotros decimos, no noso programa hai unha prioridade, e o levades aí, o sea, bueno, para non ser pesado, pois como cando fixemos a presentación de candidato a candidatura, sempre axuntamos un boletín, e aí vedes que alcantarillado e abastecimiento de agua a primeira prioridade, renovación das pistas a segunda. Ali vai no programa, ali onde se poida iniciar un programa progresivo de aglomerado das pistas, pois empezando por aquelas que teñen unha maior circulación e que dan servicio á maior parte da población e acabando polas que menos servicio e menos población teñen. E esa é a segunda prioridade. E a terceira prioridade é o empleo. E respecto do empleo, o único que queremos resaltar, que, bueno, é evidente que as competencias en empleo do Concello son pequenas, pero algo si se pode axudar, non? E aquí tiñamos algo que eran as escolas talleras, as escolas Obradoiro, e tiñamos un centro que arriba na nave no Recís, cerca de San Marcos, onde se impartían esos cursos. Fene sempre tuvo escolas Obradoiro, e agora, pois fai 2 anos, fai 2 anos, tiña concedidas 2 escolas Obradoiro, e este señor, e tamén estaban aí os do bloque, non foron capaces de contratar os monitores. E entonces, como non deron contratados os monitores para as escolas tallar, se perderon as 2 escolas tallar. Ao ano seguinte se lle dixo: solicitou usted as escolas tallar á Xunta de Galicia? Sí, están solicitadas, pero a nosotros non nos las dan porque nosotros somos do PSOE e a Xunta é do Partido Popular. Esa é a disculpa, señor. Mire, do PSOE tamén é o seu amigo, que é alcalde das Pontes, e é do Partido Socialista. E ese señor ten 2 escolas tallar nas Pontes, porque a ellas dan e a usted non llas dan. E ese señor, e o sinto polos nosos candidatos das Pontes, pero ao mellor renova a maioría absoluta das Pontes e pese a ter os problemas do decreto do carbón. E por que será? Pois ao mellor, digo, me extraña bastante porque é socialista, pero ao mellor é porque se preocupou polo pueblo. E usted non se preocupou polo pueblo. Se usted soubera preocupado polo pueblo, ao mellor ganaban por maioría absoluta. Así, esperemos que volva a ter os 5 que tuvo ou pasa aos 3 que tiña hai moitos anos. E o bloque en Fene sabedes que sempre tuvo escolas tallar. 2 e 3 chegou a ter. E o bloque era o bloque. E na Xunta estaba o señor Manuel Fraga. E non había problema ningún para ter as tallar. Entonces, conclusión: se non pides, non se poden dar. Este señor lle estuveron dicindo: xustifíquenos usted documentalmente que usted pide as escolas tallar. Denos copia do escrito que mandou á Xunta, porque eu mismo vou á Xunta e se lle teño que sacar os colores á conselleira ou mesmo que a esta de Sanidade, se lle saca, pero que estamos para eso, estamos para eso, non para dar amiguitos por aí, amiguitos tamén, pero a vaquiña polo que vale, a vaquiña polo que vale, e as escolas teñan que estar aquí. Bien, pois ese escrito, conforme solicitou as escolas tallar, estamos esperando hoxe por ele, estamos esperando hoxe por ele. E iso é o oscurantismo que durante 4 anos tuveron estes señores en este Concello, tanto o Bloque como o PSOE. Tan oscurantismo como o que está pasando ahora e está en boca de todos polo tema do aparcamiento da escola infantil. Eu non sei quen ten razón nin quen non ten razón tocante ese tema. O que se segue que aí no plan de urbanismo hai un vial, aí hai un vial no plan de urbanismo. Todo ese vial está cerrado para un particular. Eu non sei se o particular ten razón ou non ten razón, eu non son xuez. Nin sei se o Concello ten razón ou non ten razón, non o vou a xulgar, pero nosotros pedimos a documentación, e este señor que dixemos, usted nos ten que dar a documentación en base a cal tomou a decisión de facer o que se fixo aí, e van 3 veces que ya pedimos e estamos esperando por ela. Esa documentación a nosotros non nos chegou, temos os escritos aí metidos por registro e queremos ver esa documentación.
hasta a fecha, non recibimos absolutamente nada. E iso está en boca de todo o mundo. Que cousa mellor que aclarada? Que cousa mellor que aclarada? Igualmente, lle temos pedido a documentación de algo que consideramos bastante grave, e é que durante os anos 2007, 2008 e 2009, unha empresa de Villalba dedicada á publicidade cobrou a publicidade de Radio Fe por importe de 23.000 euros e non ingresou nada nas arcas do Concello. E nosotros non sabemos se esos 23.000 euros son do Concello ou son da empresa de Villalba. Por eso queremos ver o contrato en base ao cal a empresa de Villalba ou Radio Fene teñen contratado con esa empresa a contratación da publicidade, das cuñas publicitarias. Me temo, porque hai un informe dun técnico municipal que así o di, que ese contrato non existe. Ese contrato non existe. E así o di un técnico municipal. E tal non existe como que o alcalde lle veu as orellas ao lobo e xa mandou requerir a esa empresa para que devolvera 23.000 euros, 23.000 euros ás arcas do Concello de Fene. E esa empresa está xestionada por un señor que se chama Jorquera, que é irmán dun diputado nacionalista no Parlamento Nacional. E esas son as cousas que hai que dicir, que hai que denunciar. E están aí. E, volvo a decir, nosotros non nos eriximos en suelo, pero temos o dereito que nos dá os votos que tuvimos nosotros, os 4 concelleiros que estamos aí, para que se nos informe. E esa información non está. Pese a estar reiterando por escrito, por o registro do Concello, seguimos esperando por ela. Por iso, como mellor, vosotros diréis, bueno, e vosotros que facemos? Nosotros sin documentación non podemos facer nada. Nos documentación non podemos facer nada. Como vos decía eu, papeles. Isto o pedimos por registro. Aquí está. Iso temos pedido por registro, tanto dunha cousa como da outra. Estamos esperando. E tede completa seguridade de que antes do día 22 non vai a chegar ás nosas más. Por iso denunciamos aquí públicamente para que os sepades e que vosotros lle digades a que vos pregunte. Eso está así e eso deixa serias dudas da xestión que se realizou en tocante a ese tema. Bueno, e vou acabando porque non vos vou explicar todo o que pon aquí. Vedes que o programa está un pouco estruturado no que é as cousas de urgente necesidade, como a elaboración dun plan de austeridade, racionalizar tamén a contratación que se está facendo no Ayuntamiento de empresas externas, facer convenios cas sociedades, que nosotros nos estamos aproveitando, e aproveito para darles gracias ao Círculo de Perlío por cedernos estas instalacións gratuitamente e moi gustosamente, tanto o Círculo como ao resto das sociedades de Fene que nos ceden as súas instalacións para facer estes actos. Pode usar, porque as sociedades están dispostas a que as instalacións se usen, porque foron construídas e feitas para eso, para usarse, e co convenio, conveniando as sociedades co Concello, ao mesmo tempo de darles unha axuda económica escasa e pequena desde o Concello, revitalizamos un pouco máis tamén a vida cultural e a vida deportiva de Fene, que, como vedes, son últimamente os actos culturales que se están realizando en Fene, que eu os vexo, pero teñen que ir acompañados tamén de outras cousas. Digamos que son actos elitistas, así de claro, non son populares. Popular é o teatro que fai o señor Picario, poño por caso, pero popular non é, sinto moito, unha exposición pictórica na Casa da Cultura, que cuidado, que tamén é, pero por unha cousa non se pode prescindir da outra. E aquí, desa cultura popular, se prescinde totalmente. Ou onde vedes vosotros actos dese tipo? Temos unha banda que é Niños de Fene que, para min, desde